Non quero parecer que todo o tempo pasado foi mellor, pero si hai algún aspecto, eu creo que son mellores os tempos actuais que os pasados, pero si hai algún aspecto no que realmente estou preocupado, non? Porque unha moción deste tipo, con un descoñecemento tan profundo do que son as trámites urbanísticos, da situación real, dos edificios do museo e demais, eu non sei que nos asesora, non sei se preguntan a alguén, me parece que falta esta información simple e clara de Ana Isabel Vázquez, que foi a responsable do museo hasta o ano 2015, etcétera, etcétera. Non? Empezamos por principio. Miren, os edificios do museo están conectados agora, ilegalmente, pero están. Están ilegais. Por lo tanto, rehabilitarlo supón que é necesario modificar o PEPRIC. Esa modificación hai que facela. A calquer tipo de rehabilitación que faga, menos que sea para derruir eso e demais. Xa para empezar. Segundo, cando estaba xestionado isto no ano 2000, hasta o ano 2014, hubo que vaciar eso porque amenazaba ruína. Non é un invento noso de agora, é que hubo que vaciarlo porque estaba disfuncional e amenazaba ruína. Dale. Non se garantizaba a seguridade. A seguridade. Podía asegurar que hai vigas de madeira que igual se tiñan un grosor de 30 centímetros ca carcoma, neste momento igual teñen 5. Eso pode ser abaixo en calquera momento. No, pois non é ruína, non é sei que. Ben, que se fixo até agora? Estuvo Ana Isabel, estuvo José Leal, estuvo o director do museo mirando como se podía facer esa rehabilitación, que non é coller e arreglar 4 pedras. Hai que mirar, porque hoxe hai unhas condicións que son de accesibilidade, de climatización, etc. E non deron sacado adiante. E aparte con arquitectos que son alguén, que estamos falando de Celestino García Braña e Santiago Pesquera, que son alguén. E non deron sacado adiante porque se chocaban por un lado, non chocaban polo outro, que tiñan que ocupar unha zona que o patrimonio non deixaba, negociando con patrimonio demais. Entón, que fixen cando coñen a responsabilidade? Porque, bueno, aproveitando os contactos e conhecimento que teño de xente que sabe de urbanismo, non? Que pois foi un responsable bastantes anos. Era mirar como ordenamos isto. Ben, empezamos. Hai que facer unha conexión soterrada. Sí ou sí. Porque senón non hai maneira de garantir a accesibilidade nin garantir nada. Vale. Como se fai isto? Vamos a facer un proxecto que sexa un plantexamento, máis que un proxecto que sexa viável e vamos a tramitalo. Presentouse a Patrimonio, presentei-o ao Conselleiro de Cultura. A ver se cree que non facemos nada. Estamos continuamente, aparte asesorando e tal. Consulto cos que teñen que tramitar no Concello. Din, fai falta para calquera cousa unha modificación de PEPRIC. Por qué? Porque non está contemplado que se poda facer soto, nin tan siquiera para meter un ascensor a caixa de ascensor. Vale? E aparte porque hai unha conexión que ilegal que hai que legalizar. Correcto, entón, hai que facer a modificación de prepica, facemos un plantexamento, o plantexamento funciona, Patrimonio di, non di, consultado, que si lle parece ben, que despois habrá que axustalo, etc. E fixemos a modificación de prepica pa darlle viabilidade, porque era necesario. Iso que hai feito hasta ahora. Entón, de repente, resulta que é unha solución que xa se fixo no Campiño de Santa María, perdón, na Praza de Santa María, cocita. E foi unha solución fantástica, ninguén se queixou, aparte da molestia sobre o tempo, senón que saleu unha solución fantástica. Ahora, de repente, ano e medio despois, que non ten nada que ver, non se engañen, señor do PP, non se engañen, non ten nada que ver nada ca obra, son outras historias que andan por atrás, estén seguros, e ustedes pican e saltan, porque están a que saltan, e meten a pata estrepitosamente, non hai proxecto, hai un plantexamento urbanístico para que a solución pode ir adiante. Xa habrá despois o proxecto unha vez que sea viable, obviamente. Se non é viable urbanísticamente, estaríamos perdendo tempo. Eu, francamente, estou admirado do desconhecimento, non sei que nos asesora, non sei que lle din a min, un particular pode dicir, a min gustaríame que dar 4 plantas, bueno, que digo que queira. Ora, os edificios tal como están, sen ninguna modificación do PEPRIC, son e non se pode rehabilitar. Non se pode. Se a mín os xuristas, os arquitectos, me din eso, terei que buscar unha solución. Terei que buscar. Que foi o que fixen? Gracias, señor Mosquera.